A temida peste porcina africana chegou a España, concretamente a Cataluña. Polo de agora xa están confirmados 6 casos detectados en xabarís mortos. Trátase do primeiro foco identificado no noso país dende novembro de 1994. Agora estúdase se os 8 porcos bravos falecidos no Parque Natural de Colserola poderían estar tamén infectados, o que faría un total de 14 casos. A pesar dos resultados negativos nas análises realizadas a todos os animais das 39 granxas situadas nas proximidades do epicentro, a situación agravouse nos últimos días. O temor obrigou ao goberno catalán a solicitar a intervención da unidade militar que se despregará dende hoxe para axudar a controlar este gromo. A reaparición desta enfermidade xa bloqueou 1/3 dos certificados de exportación e pechou mercados clave fora da Unión Europea. Pero, de que se trata? Esta enfermidade altamente contagiosa e letal provoca lesións hemorráxicas na pel e nos órganos de porcos e xabarís. O seu nivel de mortalidade sitúase moi próximo ao 100%. Con todo, esta peste é inofensiva para o ser humano. Actualmente, hai polo menos 13 países afectados. España librarase do contaxio ata agora. O virus volve para facer tremer a un sector porcino clave na nosa economía. Actualmente somos a terceira potencia produtora a nivel mundial e a primeira a nivel europeo. Aínda que polo de agora o abastecemento interno está garantido, a súa propagación podería supoñer unha catástrofe sen paliativos. Sen dúbida, por iso hai que lembrar o primeiro, Bernardo, cales son as principais vías de contaxio desta enfermidade? Pois é unha enfermidade que non afecta ás persoas, pero que é devastadora para porcos domésticos e tamén para xabaríns. O seu virus é extremadamente resistente e pode sobrevivir semanas e incluso meses en certos materiais. A primeira gran vía de transmisión é o contacto directo entre animais infectados e animais sans. Un simple achegamento e restos de saliva, sangue ou excrementos poden ser suficientes para que o virus pase dun porco a outro, dun san a un infectado, dun infectado a un san. A segunda é o contacto indirecto a través de materiais contaminados. Aquí entran en xogo obxectos tan cotiáns como roupa, botas, ferramentas ou mesmo vehículos utilizados nas granxas. O virus tamén pode agocharse nas camas de palla, nas instalacións e mesmo no chan se non se extreman as medidas de limpeza. E outra vía clave é a alimentación con restos de comida contaminada. Se estes restos proceden de animais infectados ou de produtos como poden ser embutidos ou carne crúa contaminada, poden transmitir a enfermidade a calquera porco que os inxira, que os coma. Nos países onde existe tamén xogan un papel fundamental eles, os xabaríns, que poden desplazarse longas distancias e actuar como portadores naturais do virus, contribuindo así a súa expansión entre zonas silvestres e tamén en granxas. Finalmente, debemos lembrar que a mobilidade humana é un factor crítico. Viaxes, movemento de animais, transporte de produtos e mesmo actividades de ocio no monte poden converterse en vías accidentais, iso sí, de difusión do virus. E nós, en Galicia, como de preparados estamos? Existe preocupación nas nosas explotacións? Cal é o ambiente, por exemplo, nesa de Sarria? Belén Vara. Que tal, Bernardo? Pois si, eu estou aquí nunha granxa de Sarria, que hai máis de 5.000 porcos que son aquí da nosa compañeira de Sara, que é a propietaria. Estamos nunha granxa de ciclo pechado, eso quer dicir que non veñen porcos de fora, pero Sara, aínda así, preocupación, porque isto se chega aquí non é unha broma, e nós que medidas estamos tomando agora mesmo? Bueno, pois aquí non entran porcos de fora, non entra xente de fora, entonces estamos completamente seguros que tampouco vai entrar a peste. Esperemos que así sexa. En caso de que entrara, que significaría para vos? Hombre, para nós significaría unha ruína se entrara, pero vamos a ver, eu levo 52 anos aquí nesta granxa e sempre soiu moito estas cousas. As autoridades sanitarias sempre toman as medidas correctas, que demostraron durante 52 anos que eu acordo e nunca pasou nada. Non vai pasar agora. Os medios de comunicación a veces alarman moito, pero non, eu non o vexo que vai ser nada grave nin que vai pasar nada. Entonces, que tamén saber que é unha cousa que non afecta ao humano, pois xa é unha gran satisfacción. En caso de que chegase a entrar, que esperemos que non, que pasaría cos porcos? Que habería que facer, Sara?
Hombre, se chegase a entrar os porcos, pois non poderían salir do seu propio sitio, habería que queimalos na súa propia explotación e que non chegara máis adiante, pero eso non nos vamos... Penso que levo 52 anos oindo e sen acordalo, gracias a Dios, que vai ser así. Iso tería tamén un custo elevado para vostedes, claro, porque teríades que ter os cochos dándolle de comer, pero non se poderían levar ao matadeiro, non habería ingresos. Hombre, eso sería algo que non se daría sostido, por lo tanto, os cochos penso que antes de telos así cerrados habrá que analizalos e se están ben, teñen todo o dereito do mundo de ir ao matadeiro. Moitísimas gracias, Sara. Pois o vedes, compañeiros, esta é a situación agora mesmo aquí na Granxa de Sara.